O espazo sociocultural Camilo José Cela de Tui converteuse nun punto de encontro coa memoria colectiva, a identidade e a lingua galegas. A Asociación de Funcionarios, nomeadamente a súa rama sanitaria a Irmandade da Sanidade Galega, en colaboración co Concello de Tui e a Xunta de Galicia, organizaron un acto de recoñecemento ao doutor Darío Álvarez Blázquez, exemplo de compromiso galeguista sanitario e humanista. Preto de 80 persoas, entre as que se encontraba unha amplísima representación da familia, encheu o espazo nun encontro cheo de palabra, música e recordo. O doutor Roberto Fernández Álvarez analizou a traxectoria do homenaxeado no marco médico e social do seu tempo, establecendo paralelismos entre o pasado e o presente e reivindicando os principios éticos e humanistas que deben guiar a medicina. Hai poucos días estive traballando cunha residente que procede dun fermoso país de Centroamérica e traballou ali por un tempo nun consultorio rural. Díxome que ela dormía, cociñaba e comía no consultorio. Tiña que ir a pé a visitar aos doentes, cruzando vereas que atravesan polo medio das fragas. No centro de saúde non teñen máis instrumental que o básico e carecen de radioloxía, de ecografía, de electrocardiografía. Cando diagnostica un enfermo de, por exemplo, hipertensión, recétalle unhas pílulas antihipertensivas como as que temos aquí, que o paciente merca de mala gana na farmacia, e merca o primeiro envase, pero non merca máis. Cando remata, sen notar melloría ningunha pola propia natureza asintomática de hipertensión, logo segue un tratamento caseiro e a base de allo, apasote ou allullo, unha especie de pemento, tamarindo, todo emulsionado dentro dunha botella de zume de mango. Os membros da comunidade teñen unha botella para cada cousa: anemia, diabetes, e así non pagan insulina, que é moi cara. O frío profundo, que pode ser tuberculose ou pode ser neumonía, o frío a secas, que pode ser gripe ou pode ser catarro, e combinan as botellas con oracións e estampas religiosas. Cando a solución non funciona, acoden ao curandeiro, que dá outras botellas máis complexas, habitualmente de ervas, froitas ou componentes difíciles de conseguir e que teñen propiedades máxicas, como, por exemplo, pelo de ciguapa. Eu fíxeme o sorprendido coa narración da miña residente, pero despois de ter investigado durante varios anos sobre a antropoloxía da medicina rural en Galicia, todo o que me contaba resultábame moi familiar. Estaba a describir o modelo premoderno da medicina que funcionaba en Galicia e no resto de Europa, con diferentes peculiaridades, durante os primeiros 3/4 do século XX. Darío Álvarez Blázquez traballou nesa época, e aínda que facía, medicina máis de cidade e el foi un profesional con nivel formativo por riba da media, tivo que convivir tamén con esa estrutura piramidal propia da medicina premoderna. Na base da pirámide estaba a automedicina, os recursos que utilizaba o pobo para restaurar e que entendía que tiña que utilizar cando a súa normalidade física se alteraba. Igual que en Centroamérica, a xente botaba man do que tiña na casa. Aquí era auga, viño, fariña de millo, allo, leite, ruda. No segundo chanzo da pirámide estaba a medicina profana, tamén a dos curandeiros, que aquí en Galicia tiñan un gran abano de especialidades médico-cirúrxicas profanas. Había atadores ou compoñedores, herboreiros, parteiras, bruxos, ensalmadores, pastequeiros, saludadoras.
A carón deses recursos estaba a axuda divina, tamén intervida por unha panoplia de deuses que o cristianismo rebaixou a santos. Eles tamén estaban especializados: o deus que curaba a lepra, San Lázaro; a deusa dos ollos, Santa Lucía; o das verrugas, San Benito; ou os deuses panacea como a Virxe dos Milagros. No cumio da pirámide sanatorial estaba o médico, o que outorgaba aos doutores ese posto non era, digamos, tanto mérito propio, non era a súa eficacia. De feito, esa eficacia, sobre todo na primeira metade do século XX, non era maior que a do curandeiro, senón a necesidade dos estados de ter unha figura institucional depositaria do control sobre o corpo e a saúde das persoas. O pobo vivía, aquí en Galicia, en certa maneira, de costas a esa figura. Só ia o médico nas últimas, entre outras cousas, porque o médico cobraba e o curandeiro non. Vexamos o que pasaba cando Darío Álvarez Blázquez comezou a traballar, alá polos anos 30. Poñamos, por exemplo, a especialidade de Darío, a tuberculose. Esta enfermidade ilustra ben a evolución da medicina na época que agora nos interesa. Da política de vacinación masiva e creación de dispensarios na Segunda República pasamos a un grande incremento de casos e de mortalidade por tuberculose na guerra e posguerra. Os médicos só dispuñan de dúas armas eficientes contra a enfermidade: o illamento e a vacina. Na posguerra, o illamento convértese en hacinamento ou amoreamento de enfermos nos hospitais e a vacina escasea. García Boente, médico de Ourense, que foi secretario general do Patronato Nacional Antituberculoso, escribía, tal vez con certa ironía, con motivo del glorioso movimiento nacional quedó España, la España liberada, desprovista de vacunas. A situación, con todo, era moi irregular. Non era o mesmo para o rural que para a cidade, onde estaban os dispensarios, as enfermeiras visitadoras e as instructoras sanitarias que investigaban os contactos. Non era o mesmo para un rico que para un pobre. Os ricos pasaban enfermedade illados, sí, pero en suntuosos sanatorios de montaña onde ían facer os repousos a modo de hotéis de 5 estrelas, como que aparece na novela de Thomas Mann. Os enfermos pobres, en cambio, vivían marxinados na comunidade ou eran obrigados a ingresar nos hospitais de infecciosos en precarias condicións de habitabilidade. De aí que a tuberculose chegou a ser, para as clases altas, mesmo unha enfermidade de estatus, mentres que para as clases baixas supuña un estigma social. Así e todo, aínda que non era igual ser tuberculoso rico que pobre, de cidade ou de aldea, a efectos de curar ou morrer, non había moita diferenza. Incluso Darío, con toda a súa vontade de traballar polo paciente e sobre todo en prol dos desfavorecidos, pouco podía facer pola eficacia da práctica médica. Ata os anos 40 hai tres tipos de remedios: os eficaces, que acabamos de citar, que eran nada máis que 2, os contraproducentes, que eran moitos, e os ineficaces, que eran case todos. Nos contraproducentes, por exemplo, podemos falar do encamamento prolongado, a prohibición absoluta de moverse ou as inxeccións de calcio intravenoso. E no grupo dos ineficaces, pois hai unha serie interminable: a autohemoterapia, os específicos de autor, como o iodovitamín Casares, inventado por o médico Casares Vescansa de Santiago, ou os baños de sol por partes. Había un manual traducido ao castelán que utilizaban todos, que dicía así: el primer día poner el dorso del pie 3 veces al sol durante 5 minutos, el segundo día el dorso del pie 3 veces al día durante 10 minutos, e así sucesivamente. Como vemos, a vantaxe da medicina académica sobre a profana non era moita e, en algúns casos, era inferior pola súa nocividade. Na segunda parte do século XX ten lugar unha combinación de avances científicos con avances sociais. O descubrimento en 1943 da streptomicina e de outros antituberculosos nos anos 50 e, sobre todo, a mellora das condicións de vida a partir dos anos 60 apuntalan o triunfo do modelo médico académico. Ese triunfo é tan rotundo que os tisiólogos, como a Darío, morren de éxito. A tuberculose pasa a ser unha enfermedade máis
que non precisa de santos nin ensalmos, nin de pulmonaria officinalis para curarse, mas tampouco de tisiólogos, nin de dispensarios, nin de patronatos antituberculosos. Abondaba cun médico que recetase unhas pastillas. A evolución da abordaxe da tuberculosis foi mutatis mutandis a evolución da medicina premoderna no tempo de Darío. El viviu a revolución da eficacia en primeira liña da mesma maneira que hoxe estamos a vivir a revolución da información. Exerceu o poder que outorga estar na cúspide da pirámide dos coidados e foi quen de exercelo na defensa dos máis débiles. A miña residente experimentou un fenómeno máxico. Subiu a un avión e viaxou da medicina premoderna á medicina de precisión en 7 horas. Nós precisamos 70 anos para facer a mesma viaxe, pero debemos andar continuo porque facer a viaxe inversa pode levarnos moito menos. Hai cousas desacougantes que a miña residente observa desde que baixou do avión. Por exemplo, cada vez que un doente da selva centroamericana peta na porta do seu médico de cabeceira, a porta ábrese e dentro está o médico ou a médica. Aquí, para que o paciente entre na porta do seu médico hai unha chea de enredos, dos cales o máis anoxante é que pode tardar 14 días en abrirlle a porta. Se en lugar do médico de cabeceira é un neurólogo, xa nin falamos. Cando o médico do consultorio centroamericano non está porque vai ao mercado ou ao río, deixa na porta un número de teléfono e sempre responde o médico de cabeceira. Aquí hai moitos números de teléfono, pero responde unha máquina con múltiples opcións, ningunha das cales é falar co teu médico. Pero hai máis. Cando un paciente da selva ou do rural galego de hai 70 anos sentía unha molestia banal, o primeiro que facía era agardar e botar man da automedicina, e con iso resolvese o 70% dos casos. Aquí, agora, cando un paciente sinte unha molestia banal, acode ao médico, igual que cando sinte unha angustia banal, quere un psicólogo, ou cando sinte unha carencia banal, fai unha compra en Amazon. Conven profesionais, como a Darío, que pensen non só en clave de medicina, senón de ética, de nación e de humanidade, para saber que camiño tomar cando vemos que a nosa sanidade só tería razóns para mellorar e, incomprensiblemente, ás veces, semella que retrocede. Moitas grazas. Xoaquín Monteagudo Romero salientou as singularidades que marcaron a historia do proceso de normalización da lingua galega, poñendo en valor o papel de figuras como Darío Álvarez Blázquez. Ben, para nós este acto ten unha dobre fasquía, non? Primeiro, consideramos que ven sendo o pago dunha débeda que temos con persoas tan destacadas como é don Darío Álvarez Blázquez. Consideramos que o noso país e os que, de alguma maneira, nos temos por activistas a prol da lingua da cultura galega, mantemos con estas figuras unha débeda impagable. E este señor, como outros tantos, este Darío, merece estar nunha especie de panteón de cidadáns ilustres dignos de memoria, porque contribuíron a conservar e a transmitir, manter vivo o lume do galeguismo e do humanismo e da democracia. Especialmente no caso del é meritorio, por iso de alguna maneira tamén este acto se pon no contexto da memoria histórica, porque o tempo en que lle tocou vivir ao largo do século XX foi un tempo especialmente tortuoso, de forma que manter os ideais que el mantivo e que eu citei antes moitas veces se convertiu nunha ousadía ou nun acto de heroísmo. Ademais, concorren unhas circunstancias singulares na figura de don Darío, e é que forma parte dunha saga familiar notable, que tamén recordamos a través deste acto, da que forman parte, como sabedes, o seu pai, os seus irmáns, Xosé María, Álvaro e Emilio, o seu pai tamén era Darío Álvarez Limeses, e tamén o seu fillo abogado, don Alfonso Álvarez Gándara, que como membro, que foi compañeiro noso na Irmandade Xurídica Galega, e o que lle fixemos unha sentida homenaxe no ano 2021 en Vigo, ao pouco tempo do seu falecemento. Por outra parte, concorre tamén a circunstancia de que esta saga familiar está moi vinculada a unha cidade moi importante en Galicia, que é a cidade de Tui, é un lugar sobranceiro na vida cultural do noso país,
E o alcalde de Tui, aparte de agradecerlle a súa colaboración para que fose posible este acto, tamén temos que agradecerlle que a corporación que preside, hai uns anos, creo que no ano 2019, trocara o nome do paseo do xardín que hoxe leva a denominación de Familia Álvarez Blázquez e sacara o nome do General Mola, creo que era, que paradóxicamente, como vedes, é o cambio dun dos líderes dos asesinos do pai, do cabeza da familia, pola familia que foi víctima de aquela atrocidade. Non? En segundo lugar, esta homenaxe que promovemos ten outras finalidades máis concretas. Non? Unha delas, con carácter máis xeral, é divulgar entre as novas xeracións os ideais destas persoas que aquí, os ideais que les representaron e que nos defendemos, co cual estamos invocando a historia como maestra da vida, como maister vitae, como decía Cicerón, non? E nese contexto este acto insírese noutros moitos que fixemos a Irmandade Sanitaria Galega en concreto, Olimpia Valencia, Antón Beiras, estou recordando en Vigo, en Santiago os irmáns Baltar, Ramón e Antonio Baltar, Sisto Seco, García Sabel e outros moitos médicos rurais que tamén fomos destacando e fomos homenaxeando por aí. Estou recordando a Méndez Portela da Estrada, estou recordando a Peñarei de Ourense, a Gonzalo Gurrerán do Barco de Valdeorras, etc. Non? Entonces, digamos que todos eses actos, e este en concreto, de alguma maneira, sirven a ese propósito que antes mencionei. Pero aparte deso, e para acabar, este acto tamén ten unha finalidade máis concreta para nós. Como todos sabedes, a sanidade converteuse nun servicio público esencial, en un dos piares do Estado democrático e social de dereito, e os profesionais sanitarios son hoxe prestadores dun servicio de carácter universal que abrangue e chega a todos os sectores sociais e a todos os cidadáns. Por iso, consideramos que é imprescindible e inaprazable que os cidadáns galegos e os profesionais sanitarios da medicina en Galicia poidan relacionarse na nosa lingua cando desenvolven o seu traballo e cando tratan os cidadáns. Está claro que o porvir e o futuro da lingua galega, entre outras cuestións, pasa porque o Servicio Galego de Saúde consiga e promova que o galego sexa a lingua de traballo deste sector tan importante da sociedade. Esta idea que me parece que é clarísima forma parte, por outro lado, dunha idea máis amplia que hoxe en día na sociedade en que vivimos o galego non pode limitarse a ser unha lingua literaria, non pode limitarse a ser unha lingua poética, non pode limitarse a ser unha lingua de xogos florais ou de actos litúrxicos e protocolarios, senón que ten que ser unha lingua científica, unha lingua técnica, unha lingua dos médicos, unha lingua dos abogados, unha lingua dos biólogos, dos economistas, etc. Non? En concreto, no ámbito sanitario, a Irmandade Sanitaria Galega ven defendendo esta idea desde hai anos, e nós, no que podamos, tamén o apoiamos, e eu penso que se hoxe vivira don Darío, estaría con nós neste obxectivo, nesta tarefa, e penso tamén que a mellor homenaxe que lle podemos facer é participar deste traballo e reivindicar que dunha vez por todas o galego sexa a lingua da medicina en Galicia. A doutora Manuela Valencia falou das propostas para normalizar o uso do galego na sanidade pública, subliñando que a lingua é un compoñente esencial da empatía e da proximidade no trato co paciente. A saúde non é só unha cuestión de medicina ou de técnica, senón que é tamén unha cuestión de humanidade. Cando enfermamos, volvémonos máis vulnerables, precisamos sentirnos comprendidos, escoitados e acollidos. Precisamos unha sanidade que nos coide tamén coa palabra. A lingua é o vehículo a través do que expresamos o que nos pasa. Expresamos o medo, a dor, a incertidume ou a esperanza. E no noso país, esa lingua é maioritariamente o galego. Falar na nosa lingua é falar desde o afecto, desde a proximidade, desde a confianza. Por iso, o galego é tamén unha ferramenta de saúde. É un dereito, pero tamén é unha forma de coidar mellor. As e os profesionais da sanidade temos a responsabilidade de usar e valorar o galego. Cando unha persoa chega a nosa consulta e é acollida na súa lingua, xérase un sentimento de respecto, de cercanía, de casa, e iso tamén cura.
O galego debe estar presente en toda a formación sanitaria, nas facultades, nas prácticas, nos ciclos formativos e en todos os lugares onde se formen profesionais da saúde, porque unha boa profesional é aquela capaz de comunicarse ben, e iso significa poder facelo na lingua da persoa ás que atende. Aprender o vocabulario técnico, a terminoloxía médica en galego, así como as palabras coloquiais que utiliza a xente para falar dos seus síntomas, axuda a comprender mellor e, polo tanto, a diagnosticar mellor. Pero non debe estar só na palabra falada, senón tamén na que queda. Debemos coidar a lingua, darlle á lingua galega a oficialidade da palabra escrita, figurando nos informes, nas historias clínicas, nos consentimentos informados ou en calquera documento que nos fale da saúde das persoas. Porque o galego é lengua de vida, pero tamén é lengua de ciencia. Por iso é importante evitar a diglosia. Esas situacións non infrecuentes de falar galego cos pacientes e cambiar o castelán cando nos diriximos aos compañeiros, aos alumnos ou a outros interlocutores con rol sanitario, dando a entender deste xeito que cada lingua é para un rexistro. Ao empregar a mesma lingua con todos, dignificamos o galego e normalizamos o seu uso, axudando a construir unha sanidade máis humana, máis igualitaria e máis nosa. Pero isto non é só unha labor dos traballadores, senón que tamén é fundamental o compromiso institucional, promovendo campañas que poñan en valor o galego como lingua do uso normalizado na sanidade. É importante coidar a súa presenza nas áreas visibles das institucións sanitarias, na sinalética dos centros, respectando a nosa lingua nos monitores, nos protocolos, nas comunicacións ou nas páxinas web. Do mesmo xeito que tamén se debería normalizar o seu uso nos congresos, nas presentacións ou nas revistas científicas, porque facer ciencia en galego é darlle prestixo á nosa lingua e tamén á nosa profesión. Para saber se estamos facendo algo ben, debemos poder medilo. Por iso, realizar unha avaliación que nos permita coñecer como perciben o uso do galego as persoas usuarias é preciso para poder identificar as áreas nas que debemos ou podemos mellorar. En definitiva, falar galego na sanidade é moito máis que unha opción lingüística. É un acto de coidado, de respecto e de amor polo que somos. Falar galego é, en todos os sentidos, saudável. Carlos Méixome destacou o perfil humano e intelectual dun home que exerceu a medicina con compromiso social, sufrindo persecución política polas súas ideas e compromiso co país. Aló pola segunda metade dos 70 do pasado século, para moitos de nós houve un escintilar iniciático que remexeu neuronas e conciencias e comezou a desvelarnos as falsidades do relato que durante décadas nos foron implantando no cerebro sobre o que acontecera no que se cualificaba como, entre aspas, guerra entre irmáns. Aquel faro tremulecente foi un artigo non moi longo de Cuco Cerecedo, un célebre xornalista vigués publicado no mes de setembro de 1977 na revista Historia 16, titulado Cuando la sangre llegó al Miño. Ata daquela, os que nacéramos na década dos 50, escoitáramos falar dun tío avó que ao mellor lle cortaron os dedos dos pés consolados, a alguén que lle mataran a un fillo, a alguén que lle mataran ao pai, en un sitio indeterminado, en un lugar indefinido, en un lugar difuso, que se chamaba guerra ou frente. Falábase moito de fame, pero do demais nada. De súpeto, escoitábamos falar de que o sangue chegara ao río. Para todos nós, Galiza estivera de forma natural do lado dos militares facciosos. Sabíamos de mortos, de fuxidos, de que Castelao estaba no exilio, pero nada escoitáramos falar da volta da Moura, de morteiros e ametralladoras, de pum-pum na Balolla, de camposancos, do frontón vigués, nin que, e a cifra deixábanos atontados, no Baixo Miño, hubo de 800 a 1000 desaparecidos. A pregunta inmediata era:
Noutros sitios tamén ocorreu. O relato imbuído nas mentes infantís e o silencio dos adultos podíase poñer en cuestión. Tardamos moito en descubrirlo. Demasiado. Coco Cerecedo non chegou a ver o seu artigo publicado. O 4 de setembro de 1977 faleceu dun aneurisma en Bogotá cando cubría a xira sudamericana do novo secretario xeral do PSOE, Felipe González. Moitos anos máis tarde, nos primeiriños anos do novo século, un amigo trouxeme unha carpetiña azul que atopara nos arquivos da editorial que dirixía. Nela mesturábanse cartas, recortes de prensa, manuscritos e mecanoscritos, uns de carácter profesional con outros sobre a persecución franquista en Tui. Sen dúbida, Don Darío, e vou seguir o costume de Xosé González de aseñoralo, andaba a xuntar papéis para elaborar unhas memorias. Sabémolo ben, tamén porque lo anunciou en varias ocasións. Púxeme en contacto co seu fillo Alfonso. Entregueille a carpeta e amosei o meu interese nos documentos tudenses e a posibilidade de volvelos publicar, pero reunidos. Non só lle pareceu ben, senón que me ofreceu escritos e documentos memorialísticos. Pensei nunha edición cunhas poucas anotacións e correccións lingüísticas das historias de fuxidos e a versión ao galego de Historias de la Retaguardia Nacionalista. Apalabrámola cun editor, pero unha crise político-económica deixou a edición no limbo. Entre aqueles papéis achábase corrixido por Don Darío o mecanoscrito de Cerecedo. Así que confirmamos o que xa escoitáramos, que a fonte informadora e de contactos de Cerecedo fora Don Darío. Tamén que a execución do traballo foi antes de febreiro de 1975, pois nunha carta asinada neste mes e dirixida ao director da revista, Don Darío achega unha serie de modificacións, pois xornalista e informante acordaran que este fose o revisor final do texto. Todos os cambios foron recollidos, case todos de detalle, pero un importante, situémonos no tempo, Franco vivo. Don Darío pide que retiren o nome da súa sobriña, que aparece relatando el arresto y traslado del comunistiña funcionario de Correos, es una empleada en la Secretaría del Instituto de Segunda Enseñanza de Tui, y su sueldo mensual de un empleo en el que lleva 15 años será el único ingreso de su familia al faltar su padre anciano de 82 años. Como no se trata de un empleo por oposición y el director del centro, que la sabe absolutamente identificada con mis ideas políticas, no las comparte, precisamente podría hacer peligrar su ya no muy estable puesto. A dirección de revista considerou que aquel traballo debía agardar na gaveta. Foi a súbita morte do xornalista, que Franco xa estivese morto e que as eleccións foran en xuño, o que a levou a tirar do caixón e publicalo, pero en setembro de 1977. Ao tempo que Cerecedo redactou o seu traballo, Don Darío preparou un seu, tamén breve. Presentou un concurso convocado pola revista Historia e Vida, resolto o 15 de decembro de 1974. Titulouno Historias de la Retaguardia Nacionalista e mereceu o segundo premio. Publicouse no número de febreiro de 1975. Nel recordaba a seu pai e aos que con el foron asesinados, a defensa da cidade e tres circunstancias nas que se puxo en risco. El, personalmente, e, lóxicamente, a familia. A certificación que lle salvou a vida ao tenente navío Galera, o socorro médico, a través da nai, ao breve alcalde de Tui, tan breve que non chegou ni a presidir unha soa sesión plenaria, e a súa reiterada intervención na argallada ideada polo abogado militarizado José Queizán para que Josefina Segret simulase un embarazo que lle conmutasen a pena de morte. Dos 4 casos deixará cumprida a ampliación nas súas posteriores historias de fuxidas. Lembremos que era 1974, e a mentar o tema tiña o seu risco, aínda baixo a pantomina dos 25 anos de paz de Manuel Fraga.
segundo a cal, aquela guerra entre irmáns cometeranse excesos polos dous bandos. A súa argucia, a esa argucia acolleuse o conde de Godó para convocar o premio. Iso sí, deulle o primeiro ao bando vencedor e censurou o relato de Don Darío, sen que lle importase romper a coherencia do mesmo. Anotou Don Darío nun lateral do mecano escrito: los subrayados no permitieron publicarlo sin ser documentado. O parágrafo dicía, na miña traducción, porque unha poboación de pouco máis de 5.000 habitantes foron pasadas polas armas por fusilamento ou por paseo non menos de 500 persoas, sumadas ás de orixe e vecillanza tudense e as do Partido Xudicial. A entrega do premio ficou establecida para o 12 de marzo de 1975 no Hotel Cis madrileño. A dirección reiterou o convite por carta e telegrama. O día anterior á entrega, Darío Álvarez Blázquez asinou unha longa carta na que lle comunicaba que sería moi grato compartir unhas horas de gala literaria e de evocación histórica común en la cronología, aunque vista desde distintos campos, actitudes e perspectivas. A carta non a mandou, enviou un telegrama disculpándose por razóns profesionais, o cal tampouco era certo, sino simplemente que quen entregaba os premios era un ministro chamado Manuel Fraga. Que saiba o artigo premiado, que eu saiba, o artigo premiado non se reeditou máis que nun cuadernillo editado o 26 de outubro de 2010 polo Concello de Tui, por mor do seu centenario, pero que carece dese trozo anaco censurado. En 1977, Don Darío aproveitou outra fiestra de oportunidade para facer emerxer a memoria do xenocidio franquista. Xa o profesor Míguez Macho ten elaborado a argumentación xurídica e histórica para aplicar este termo que a Real Academia Galega define como exterminación metódica dun grupo social por motivos étnicos, religiosos ou políticos, ao que aconteceu en Galicia despois do 18 de xullo de 1936. A fiestra achouna en La Voz de Galicia, publicando entre o 17 de abril e o 17 de xullo unha serie de 10 capítulos co título xenérico de Historias de Fuxidos. Comezounos abaneando entre a señardade e un certo romanticismo, como el mesmo recoñece, sentando un principio que hoxe como historiadores non aceptaríamos, e daquela poderíamos comprender como superviventes. Di Don Darío no primeiro capítulo: direi os nomes, ou os alcuños, ou as particularidades persoais dos perseguidos e dos mortos, non os dos seus perseguidores ou executores, aínda que os coñezo todos por circunstancias que logo contarei. Pero non quero que os fillos e os netos que non teñen culpas podan ser aldraxados algunha vez nos seus apelidos, sen xustiza. Valentín García Gómez resaltou o compromiso da Asociación de Funcionarios na defensa da lingua galega no ámbito sanitario. Renovar un ano máis o compromiso de utilización da lingua galega dentro do ámbito sanitario e con ese motivo honrar a figura de un médico que dende aquí, dende Tui, alumbrou en tempos moi difíciles, como acabamos de escoitar nas intervencións que me procederon, alumbrou ese humanismo sempre inherente aos galenos. Non vou dicir especialmente en Galicia, eu creo que no mundo inteiro, porque se algunha profesión leva a humanidade pegada ás costas da súa ciencia é a profesión médica. En Galicia tivemos a sorte de contar con magníficos profesionais, moitos deles deron páxinas brillantes para a nosa literatura, outros colaboraron desde o punto de vista da ciencia, da política. Os médicos en Galicia ocuparon sempre un lugar moi preponderante, pero a figura de quen nos congrega hoxe aquí é o dun magnífico médico, dun magnífico especialista que ademais da súa altura científica demostrou unha altura humana e un compromiso co galeguismo en tempos moi adversos, en tempos onde a súa propia vida perigou, así como a da súa familia. E todo iso soubo sobrepoñerse para que hoxe teñamos a Galicia que coñecemos, a unha Galicia afortunadamente asentada en bases sólidamente democráticas, onde a nosa lingua, que é o tema que me trae a min hoxe aquí,
sigue buscando o seu espazo dentro da ciencia médica. É certo que históricamente o ámbito científico, como xa se dixo tamén anteriormente, foi sempre dos máis negados á nosa lingua, sempre foi máis unha lingua da literatura, da docencia, das institucións, e a apertura á ciencia médica e a práctica da medicina en sí segue aínda sendo hoxe unha asignatura pendente, aínda que temos avanzado moito neste sentido, coa instalación dos programas llanos bilingües. Agora mesmo estamos formando moitísimos profesionais médicos que proveñen de latitudes xeográficas e culturalmente moi distantes da nosa. Xa se comentou hoxe aquí, Roberto, poñeu o exemplo Roberto da súa residente, non? Moitos deles provintes de Latinoamérica, por exemplo, temos cursos específicos para eles, para que se formen en lingua, traductores automáticos para poder entender a nosa xente. En definitiva, desafíos que temos por diante e que moito celebramos sempre poder ir relatando. Falta moito por facer, pero dentro do marco do Pacto pola Lingua e da renovación do Plan Xeral de Normalización Lingüística temos xa en marcha convenios coa Consellería de Sanidade, por medio do cal, como digo, accedemos á formación, á documentación e á proxección das nosas campañas e da nosa que facer diario nas pantallas dos centros médicos e dos hospitais. Podemos presumir dunha sanidade de moitísima calidade, dunha sanidade moi próxima á cidadanía e tamén de uns profesionais sanitarios que de verdade teñen son merecentes de toda a nosa admiración. Estou seguro de que nos van a axudar a seguir progresando para facer normal a nosa lingua dentro do ámbito sanitario. Moitísimas grazas por axudarnos a facer, nomeadamente a Irmandade Sanitaria que hoxe nos acompaña, pero a todos os componentes e os que vos achegastes hoxe no nome de don Darío Álvarez Velázquez a poder dar honra a este sentimento, non? Do que el se estaría tan orgulloso de ter o coñecido os avances que temos ata hoxe e, como non, a esta nobre vila de Tui e este concello de Tui que sempre nos acolle con ese agarimo e con esa hospitalidade para todas e cantas iniciativas botamos a andar dentro da promoción da lingua da Xunta de Galicia e do Goberno galego. Moitas grazas e moi bo día. O alcalde de Tui agradeceu o labor das entidades organizadoras dentro do mes da memoria, destacando o deber que as administracións públicas teñen cos procesos de recuperación da memoria colectiva e na defensa dos valores democráticos. Como alcalde de Tui e en nome da institución que teño honra de representar neste acto, pois lles traslado a nosa máis sincera gratitude pola súa presencia e pola súa participación nun acto que busca recuperar a memoria dunha persoa realmente excepcional, dun humanista extraordinario, unha persoa que amosou sempre un compromiso inequívoco con esta cidade, ca súa veciñanza e cos valores que históricamente Tui sempre defendeu, que foron os valores da liberdade, da solidaridade e como non tamén pois a defensa da nosa cultura e da nosa lingua. Entre as labores polifacéticas que tiña Darío Álvarez Blázquez, unha delas era de escritor, foi pregoeiro das festas de San Telmo no ano 1972, e dixo unha frase que eu creo que resulta moi acaída para este momento e que define perfectamente o que foi esta cidade e as súas xentes ao longo da súa historia, e decía que Tui, como as grandes cidades do mundo, foi unha cidade que amou e mirou amar, sufriu e mirou sufrir. E, efectivamente, desta cidade, pois, que foi unha das capitales do antigo reino de Galicia, que posúe un dos patrimonios históricos máis importantes deste país, pois tamén ao longo da súa historia abrazou movementos vanguardistas en aras da defensa dos dereitos e das libertades. Tui foi a sede e a cuna do movemento agrarista. Tui foi tamén o último bastión da resistencia ante o franquismo, pero tamén, desgraciadamente, sufriu despois a represión do movemento agrarista e sufriu tamén despois, desgraciadamente, a represión do franquismo durante moitísimos anos. Pois o Concello de Tui, como non podía ser de outro xeito, abrazou con moito entusiasmo a celebración desta iniciativa. E o facemos dende a convicción de que os responsables públicos creo que temos a responsabilidade e tamén o deber de liderar estes procesos de recuperación da nosa memoria histórica, especialmente nun momento donde aqueles principios que asentaron e asentan a nosa convivencia democrática, pois, desgraciadamente,
están empezando a ser cuestionados e cando non atacados, e máis desgraciadamente se observamos que moitas veces as institucións que teñen o deber e a responsabilidade de defendelos, pois desgraciadamente fan pouco ou non fan nada. E, polo tanto, creo que tamén debe ser, e tamén se ha dixo con anterioridade polas persoas que me precederon no uso da palabra, que este tipo de actos tamén deben ser actos de chamamento e de sensibilización sobre todo as xeracións máis novas en aras de que os dereitos e liberdades que hoxe temos, pois hai que defendelos e hai que protexelos, senón, desgraciadamente, pois os acabaremos perdendo. O presidente do Parlamento de Galicia pechou as intervencións institucionais destacando a unión entre saúde, lingua e cidadanía e facendo unha mención especial ao doutor Darío Álvarez Gándara, fillo do homenaxeado, con quen compartiu vivencias médicas e persoais moi trascendentes. Son varios os motivos que me traen a min para poder estar aquí. Un deles é eu proveño dunha familia de sanitarios galeguistas, cristiás, e que tiñan como referencia o humanismo. E aquí comparto moitas das cousas que se dixeron, e ese ataque e esa dureza no que foron aqueles tempos. Eu compadezco e sei o que pudo ser aquelo. Meu avó foi represaliado, tamén. O libro de David Simón Lorda si o atestigua. Hai un libro magnífico de David Simón Lorda, un psiquiatra de Ourense, que fala de os médicos represaliados do franquismo. E aí está meu avó. E, polo tanto, eu teño tamén un compromiso de asistir a actos como este, onde de alguma maneira se repulsa o que foi aquela etapa tan dura para a nosa terra. O segundo motivo por o que eu estou aquí é por o compromiso que temos os médicos, eu son médico tamén, inda que a miña vida foi por outro derroteiro, que é o compromiso co humanismo. Os médicos temos que ser humanistas. Eu me pasei todo este ano dedicado ao ano Castelao a pôr en valor o componente humanista de Castelao. Eu non entrei, sei o posto que teño, e non podo xerar un debate, pero é que nadie puña en valor o aspecto humanista e o compromiso de Castelao como médico. E hai un libro magnífico do profesor Baltar donde define as funcións de Castelao. Eu xa sei que isto, profesor, vai a ser unha historia que eu teño perdida, porque todo o mundo dice que Castelao non exerceu por... Bien, Castelao exerceu a medicina. Claro que exerceu. E, ademais, hasta incluso no propio Parlamento. Ali, no que é hoxe o Parlamento, ali albergouse o mal chamada gripe española, albergouse a moita xente atendendo ali. Entre eles Castelao. Castelao deixou de exercer, pois por unha serie de cousas que se relatan exactamente nese libro. É que dice, se ganaba pouco diñeiro, era certo, e a súa dona quería vivir nunha cidade. E por iso é que cando Castelao, pois se marcha. Por que deixou Castelao de exercer a medicina? Por unha retinopatía que o estaba deixando cego. Un médico, se non pode ver, se non pode mirar o semblante e o peto do paciente, non vai a poder exercer. E isto é unha historia que eu sempre aproveito para contala, que é a historia de Castelao humanista. E a sigo reivindicando, porque considero que isto hai que polo en valer. Outro dos motivos por o que estou aquí, independientemente de que por ser presidente do Parlamento e o Parlamento debe de estar en actos como este, e eu ostento a representación do Parlamento, teño un agradecimiento persoal a voso pai, a Darío Álvarez Gándara, que foi o xefe de cardioloxía do Hospital Xeral de Vigo cando eu era director xerente dese hospital. Claro que eran outros tempos moi complexos, e organizar a cardioloxía non era fácil.
porque generaba moita demanda. Pero eu sei da generosidade de vosso pai. Seina. E como a vivín, creo que a debo de contar aquí. Todos os médicos temos entre nós as nosas propias discrepancias. E nun momento determinado, aí había unha discrepancia dentro do servicio. Pero o voso pai, con esa xenerosidade que vos caracteriza a toda a familia, pouco antes de xubilarse veu a verme e me dixo: tú xa sabes que eu non teño unha magnífica relación con outro dos profesionales que está aquí, pero penso que debe de ser o próximo xefe de servicio. Eso é unha generosidade extrema. E, como eso comprobei, eu teño que pôr en valor, non conocí, claro, o voso avó, pero conocí moito o voso pai. E penso que sodes unha familia de valores que os debedes de cuidar, e eu estaba obligado a rendir aquí unha homenaxe á familia Álvarez Blázquez, pero especialmente a Darío Álvarez Gándara, que creo que foi un home que a min me axudou e moito. Sobre que falou Roberto de como evolucionou a sanidade, pois que queredes que vos diga? Xa só quedo eu de toda esa generación que viu evolucionar o que foi o que era Galicia antes das transferencias sanitarias e o que é Galicia ahora. Por a miña profesión, eu perteneco ao corpo de inspectores médicos, antes de dedicarme á xestión, pois podo contar. Eu contei en moitas ocasións, pero hai que repetilo e machacalo. Eu canseime de remitir pacientes de cardioloxía, de cirugía cardíaca, a Valdecilla. Eu anduve mendigando en hospitales como A Paz, A Princesa, Gregorio Marañón, para que nos atenderan os médicos, porque aquí non tiñamos oncoloxía, non tiñamos cirugía cardíaca, non tiñamos cirugía pediátrica. Isto era unha mendicidade constante. E gracias aos médicos galegos que tiñamos en Madrid, os que eu creo que ainda está pendiente ese gran homenaxe, como é o profesor Barros Malvar, ou como é o neurociruxano Lamas Crego, e toda esa xente que sin ningún problema me dixeron: ponmo en urgencias, que da atención encargo meu. Pero non esquezamos o que era antes da transferencia. Unha mendicidade constante. A Galicia non lle daban nada. Darío Álvarez Blázquez peleou por unha autonomía. A autonomía foi o que generou que viñeran as transferencias. Habrá problemas, claro que temos problemas de xestión, pero se podemos presumir de que non enviamos a ninguén fora. Podemos tardar máis en atenderlo, correcto. Pero ora veñen xente da fora a recibir tratamientos aquí a Galicia. Se non preguntadlle no hospital clínico como veñen moitos pacientes, porque é a unidade de referencia para toda España no tema do Parkinson. Hai moita xente que aí colaborou e hai que pola en valor sempre, como é Amancio Ortega, que con súas doacións crea unha tecnología especial que convirta a Galicia nunha referencia. Pero non esquezamos nunca a etapa dura que vivimos, que non nos daban nin auga. E todo eso nace cando, de alguna maneira, enganchamos a autonomía e empezamos a gestionar os nosos propios recursos, de acordo ás nosas demandas. Polo tanto, eu, isto, ainda que sea repetitivo, non creo que a nadie lle canse, porque isto é a historia da nosa autonomía, e eu repito. E por último, compromiso ca lingua. O Parlamento ten, e tamén vou a ser repetitivo, somos o único Parlamento de España donde todos os funcionarios e os deputados falan a lingua nai. Non hai outro. Pero nós non facemos ruido, Nos falamos en galego libremente, porque aí hai a cooficialidade da lingua. E somos o único. E non facemos deso un lío. Pero todos os deputados, outros, é que algún me dice, bueno, pero eso non é un asunto menor.
Joder, tío, é un asunto de moita importancia. Que podamos decir que somos o único Parlamento de España donde todos os seus deputados falan galego. Preguntan outras comunidades que teñen, presumen de ser máis históricas carnosas. Non sucede así. Entón, eu teño que pôr en valor o que é o noso Parlamento. E creo que así debe de ser. E que creo que así deberá de seguir sendo durante moitos anos. Moitas gracias. O acto rematou coa palabra emocionada de dous dos seus netos que expresaron o orgullo de ver recoñecido o legado do seu avó e agradeceron o traballo das entidades organizadoras. Dende que teño uso de razón, lembro vir a Tui cos meus avós, cos pais, irmáns e con algún membro do clan Álvarez, que somos moitos, estamos altamente representados neste acto, para participar en diferentes eventos culturais, además de vir a casa de a Rúa San Telmo, como bailar galego na casa de Paco Comesaña e de Choncha, cando voltaron do exilio, para asistir a outros homenaxes ou exposicións da familia, pero sobre todo para poner e depositar flores no monumentos represaliados de Tui do escultor Silverio Rivas, que está nesta foto. E para así honrar a memoria dos 6 asesinados o 30 de outubro de 1936, o meu bisavó Darío Álvarez Limeses, Alejo Diz Jurado, Manuel Domínguez León, José Felipe León, Serafín Fernández Costas e seu fillo Julio Fernández Fernández. Lembro particularmente o acto que se celebrou o 30 de outubro do ano 76, 40 anos despois dos fusilamientos, o que iba a ser un simple acto de homenaxe dos familiares dos fusilados, acabou converténdose debido á grande repercusión que tuvo en toda Galicia, nun dos primeiros actos colectivos de membranza ás víctimas da represión fascista en Galicia durante a transición. Nos sabíamos, cando viñamos a todos os actos, éramos pequenos, cos meus avós e meus pais, que ese acto iba a ser realmente a espita que comenzou todo un movimento. Despois destes actos, adoitábamos dar un paseo por la fermosa vila de Tui que tantos recordos nos traes. Recordos do meu avó, o médico dos pobres, o humanista, que recibía con abnegación longas colas de pacientes na súa clínica de Tui e despois, dende 1942, ata a súa morte, donde morreu, de feito, na súa clínica de Marqués de Valladares, en Vigo. Lembranzas do intelectual, do escritor, do xornalista, cando o son incesante da súa máquina de escribir arrolaba os nosos oídos infantís na casa de Coruxo. Porque Darío conservou a vocación de xornalista do seu pai, colaborando en numerosas xornais e revistas de Galicia, de América, de España, de Portugal, revistas literarias ou revistas de pensamento, ademais de escribir 2 novelas, O fracaso de Clayton e As 5 en punto, asinadas co pseudónimo de Lázaro Evia. Lembro tamén o avó político, que dende moi novo foi membro das mocedades do Partido Galeguista, que en 1947 foi detido en Vigo, xunto a varios profesionais acusados de pertencer á Unión de Intelectuales Libres. O seu compromiso político tamén prolongouse os primeiros anos da democracia, como todos sabedes. Tamén lembrome do avó corrente, do avó, que organizaba concursos de esculturas de plastelina, que organizaba concursos de belenes, sempre cousas creativas, ou que montaba aniversarios do estilo 1, 2, 3, responda outra vez, o que nos levaba de pesca. Esas xuntanzas domingueras na casa familiar de Coruxo, que algún xornalista chamou acertadamente a Universidade de Verán de Coruxo, que de feito era, que chamou onde recibía galeguistas, onde recibía intelectuais, Xesús Alonso Montero, entre outros. De verdad que se nota o agarimo da xente que estades aquí, da Asociación de Normalización Lingüística, das autoridades, o presidente da institución máis importante do noso país, o Parlamento de Galicia, a Secretaría Xeral de Política Lingüística e dos organizadores, tamén, xa se dixo, do escultor, tamén moitísimas grazas a todos os que estades querendo a esta familia, a Carlos Meisome, increíble traballo de investigación. A verdade é que é algo para nós moi reconfortante. Entón, eu, en nome da familia, quero vos agradecer esta homenaxe
Tamén grazas a Tui, cidade a que todos os Álvarez nos sentimos tan unidos en unha comunión moi especial, canto o seu valor humano e ese valor do universalmente humano o que eu máis clara e nitidamente vexo no ronsel da alma do meu avó. Lázaro Evia, que era o pseudónimo literario, non é outro que o médico dos pobres. Para todos, don Darío foi o meu avó e foi o noso e o voso irmán. Falouse aquí cousas moi fermosas, interesantes, sobre todas as angurias. O fusilamento do pai marcará tráxicamente a familia e a súa relación con Tui. A morte de Alexandre Bóveda, despois a morte do seu tío Xosé Álvarez de Limeses, que morreu aos 4 días de pena, sen parar de chorar. O desterro de Xosé María Álvarez Blázquez a Corexes, Zamora. A incautación da Casa do Rollo polo concepto de responsabilidades políticas. A morte do segundo dos fillos, Celso, que envolvera seriamente enfermo da frente de Asturias, despois de ser mobilizado o exército franquista, despois de lles mataren o pai. Morreu de tuberculose aos 27 anos. Xa se dixo, coincidía con ese agasallo que nos facía o meu pai, Alfonso Álvarez, nunha homenaxe que xa se fixera aquí en Tui no outono de 2010, cando se colocaba unha placa conmemorativa na casa da Rúa de San Telmo, cun discurso fermoso inzado de valiosas anécdotas. Xa falou Carlos desos como xogou a vida o meu avó naquela altura con 3 expedientes incoados en contra del, expedindo, certificando falsos certificados médicos nos casos que xa se dixeron de Josefa García Segret e do comandante da lancha canoneira Cabo Fradera, da axuda que deu a outras persoas fuxidos. Xa se comentou o caso do culto alcalde de Tui, Guillermo Vicente de Santiago, que agora se nos apuntaba que casi non puidera selo, pero que tivo que fuxir, como se sabe, e como máis que queremos saber deste tipo de vidas. Rematou a xornada coa descuberta dunha peza escultórica financiada pola Xunta de Galicia sobre base de granito feita pola Escola de Canteiros de Pontevedra, que quedou chantada no paseo da familia Álvarez Blázquez, reafirmando o compromiso que move o colectivo Galeguizar Galicia de incidir no uso da lingua galega en todos os ámbitos da vida pública.